Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Benvidos un ano máis á clausura desta fantástica edición deste curso 2016-2017 da Escola Municipal de Música do Concello de Maceda. Eu creo que xa para darlle un ánimo, vamos a dar un fuerte aplauso a eses posibles nervios que xa por aí. Bueno, pois un ano máis nos van a deleitar os alumnos da mao dos nosos queridos profesores e profesoras de todo, faltan dúas que estarán a punto de chegar de baile, verdad? De todo o que aprenderon un ano máis na escola, con ese sacrificio durante todo o outono e o inverno, sobre todo, en donde pouco a pouco foron ampliando as expectativas de chegar a ser grandes músicos que en calquer momento dará sorpresa algún. Entonces, tanto Juan González Garrido, noso director da escola, Juan Carlos Lagos, José Luis Fernández, María Ramos, Silvia Cid e Sonia, creo que fan unha labor fantástica de homes e mulleres, nenos e nenas que en ningún momento tiñan pensado coller un instrumento na súa vida e hoxe están deleitando aos seus familiares en casa, están deleitando aos seus amigos nos povos, porque sabedes que a escola xa se ampliou a que sean concellos limítrofes os que formen parte dela. Entón, sobre todo, días como de hoxe tamén nos van a deleitar a nós, familiares, amigos e sobre todo os pequeniños e pequeniñas que por aí hai que seguramente se van a animar a que en breve formen parte tamén da escola. Juan e Alba, Alba e Juan van a ser de novos presentadores, estrela deste fin de curso. Contábamos, como ben sabedes, que o tempo non iba a premiar, pero a música en Maceda é moi grande, polo tanto saquemos un día aberto, espléndido, e a partir de hoxe vamos a ter moi boas temperaturas. Parabéns, enhoraboa a todo o mundo por os éxitos que vades a demostrar hoxe acadados ao longo de todo o ano. Disfrutai dunha boa velada, papás, mamás e avós, a chorar pouco, co sea un día grande para todos vos. Moitas gracias. A Escola de Música de Maceda iniciou a súa actividade docente no curso 96-97 con dous profesores que imparten clases de acordeón e piano e formación musical e dende entón nace como servicio musical educativo de espectro social. Conta na actualidade con 132 alumnos, non só do Concello de Maceda, senón dos concellos limítrofes, onde están distribuídos nos seguintes grupos, segundo sexan do nivel de iniciación, formación básica, de materias de conxunto ou complementarias á práctica instrumental. Na actualidade, as persoas poden iniciar a súa formación musical nos seguintes instrumentos: acordeón, guitarra, piano, clarinete, saxo, trompeta, trombón, bombardino, grupo de pandeiretas e baile profesional. Comenzamos cos alumnos de piano e para romper o xeo empeza Irene, interpretando a banda sonora original Sonrisas y Lágrimas y La Chocolatera, canción popular. Un fuerte aplauso para Irene. Agora, a Irene, úneselle Daniela e Lucía e vannos
interpretar Chopsticks, canción popular. Un fuerte aplauso. A continuación, Lucía y Ana interpretan La Marcha de los Santos, espiritual. Un aplauso. Que nos interpreta canción jamaicana popular, Aparelisa, de Beethoven, cuando quieras, Jiménez. Seguimos cas actuacións e agora Alba interpreta Tu Gitana, de Luan Alume. Un forte aplauso para a miña prima.
de Giruma. Un aplauso para ela, por favor. Inés interpreta Let It Be, dos Beatles. Cando queiras, Inés.
aplauso para eles. No, por eso. Agora, Paco, Pose e Luís interpretan Of the Circus Birds. Cando que irades? José Manuel e Pose interpretan unha polca. Un forte aplauso para eles. E para finalizar o turno de Vento Metal, Joseba, José Manuel, Pose, Abelardo, Sergio e Ángel interpretan todos xuntos Bella Ciao.
Un fuerte aplauso. El clarinete. O máis pequeno da escola, Xurxo Rodríguez, interpreta a Paloma. En colaboración cos alumnos novos deste curso 2016-2017, acompañados de saxos e clarinetes, interpretan dous pasodobles, San Roque e de Lourido, dous temas tradicionais galegos. Un forte aplauso para eles.
Escola de Música, que acompañamos do grupo de acordeóns, interprétanos Xota das Neves, tema tradicional. Un aplauso para eles.